Por ejemplo, tengo aquí este. Ese é unha avispa. É unha avispa. E hai outra que é máis mansa, que é a que fai o mel. Abella. É a abella. E unhos bichiños que agora xa non se ven tanto, pero son pequeniños e teñen como unha luz que se ven a noite. Eso, como se chama, eso vía moito, vías moito cando se iba botar de agua aos prados, aos campos, que cavabas o mellor algún torrón de húmedo e brillaba moito, como se fuera unha luz. Pero que eso non me acordo agora como se chamábamos eso. Pero... Pois, a ver, en hola. Hola, buenas. como lle chamaban ali en Turei? En Turei chamabanlle Lucecus. Lucecus. Pode ser. Ou Cagaluz, Cagaluz. Cagalume. Lucecu e tamén Luz en Pitões, Lucecus. Ah, Lucecus. E aquí non hai ningún deses tampouco. Non. Bueno, xa sairá, ou senón xa... En portugués é Pirilampo. Bajalume. Non. Sim, tamén há Vagalume em português. Tamén há Luscu em português. Non é ningún desses. Bueno, é igual. Ou Cocos. Hai quem chama Cocos. Coco de Luz ou Coco... Non tiña. Bueno, pois... Xa sairá. Este boa... Sí, este tamén se mola. Este hai non moito nos xungos, onde hai xungos. Sí. Eso é, pero tamén agora mesmo este non me sale... Non pasa nada. A armañás, que enquanto ven salindo o sol, andan e... Sí, señor. Vamos ver. Este é así a máis común, un insecto que voa, é dos máis comuns. Que é unha mosca. É mosca, sí. Esa é mosca. E esta que é vermelhinha? Mariquita. A mariquita. É un que está no campo, ese tamén onde é, no feno e tal. Tem un salta moi. Salta montes. Moi ben. Que máis? Falta un que teña aquí. Salta montes que aquí teña. Isto é a... Amante... non sei que. Sí, pode ser, amante religioso. Amante religioso. Pero ia dicir, os altamontes aquí chamanlle? Aquí chamanlle... Saltón igual. Saltón. Saltón. E amantes tiñanlle algún nome que fose máis propio daqui? Non. Esa é que esa... Cando atancia logo como macho. É verdade. É quando o pai não morre. Sim. É verdade. Uma vida... Corta. Sim. Essa não é muita, essa aí não é muita. Que mais? Tenho aqui mais perguntas de animalinhos. Este também é insecto, é parásito que têm os caras, às vezes os caras. Garrachos. Sim, esses são os que quedam prendidos, não? Sim. E outros que são... pequeniños e saltan, son negros. Pulgas, vale. Que máis? A ver este. Este, ás veces ven as hortas, con as lechujas, come todo. As lermes que chamamos aquí. Son os caracoles, son os combustibles. E outra, que é parecida, e non ten a concha, pois este é a lermia, verdadeira lermia. Este é a lermia, e outro entón é o caracol. O caracol. Ajá, vale. Que máis? Si, caracoles, dixo. Se unha lumbre. Unha culebra ou unha lumbre? O primeiro que dixo. E teñen vense por aquí? Si, vense unhas. Chamámosle cobras. Cobras. Moi ben. Ben, xa si, agora hai menos que antes. Antes había máis. Si. Debe ser por lumes ou por eso que... Ou igual polas cousas que se botan nos herbicidas. Antes había máis que agora.
Esta que está no río. Ah, esta é unha rá. E os as crías dela que son unha cuajo. Moi ben. E había algún nome que fose máis que usasen cando eran pequenos ou tal? Non, aquí chamamos sempre ra, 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 e aos outros renacuajos que o desovaban antes, eles, entón, e criaban, sabías? Sí, sí. Eso, ten, primeramente son renacuajos porque ten unha cola solo, ten, e logo despois bañas a vida as patas, bañas en... Xojaban cando eran pequenos, xojaban con eles. Sí. Es un bicho simpático. E que páxaros se ven por aquí? Que páxaros son así os máis? Pois cada vez menos. Tamén, cada vez hai menos. Iso xa me teñen dito noutras partes, que cada vez se ven menos páxaros. Antes, por exemplo, había uns que había moitos que era, e que chamábamos de pega, urraca. Agora, as pejas. E agora nada, ves alguna desperdigada por aí, e nada, non hai nada. Os gaios. Son aqueles que teñen aquí... Non, xa é bubela. Ah, vale, vale, vale. O gaio é o pigarro. Tamén había moitos, agora vense moi poucos. Nunca houve corvos aquí antes, agora viñeran corvos. Por exemplo, o gurrión. O gurrión había antes, e xillaban por todos os sitios. Agora hai moi poucos. Hai... Que máis casos hai, que vas a outros como un daqui. Bueno, a bubela, se xa sabes que hai, hai poucas, porque xa tamén ven na época que ten, por marcha e despois. E hai outra tamén que ven tamén na primavera, no verán. A golondrina. A golondrina, será. Que fan aqueles... Agora, así a beira dos tal. Moi poucos. Tampouco se ven? Vense algúns, pero aquí hai algún nido aí, pero cada vez hai menos, moi poucas. E antes había moitas, moitas. E se migra tamén, é un... Sí, van pa o calor no inverno e veñen no... Normalmente, aquí viñan no mes de marzo, por San José, pasaban a vir. E en octubre, noviembre, dependía do tempo. Sí, sí, o frío non lles gusta. Había outros que había moitos que tamén emigraban que chamábamos estornillos, que eran negros. Que eses veñen así en bandadas. Eses viñen en bandadas, xuntaban canteras para volver marchar, xuntaban, se xa dos, tres días antes andaban. Agora tamén, e así non se ven. E uns que teñen así, por aquí, o peitiño colorado, así vermelho. Pequenos. Sí. Pitorrei. Pitorrei. Moi ben. E outro que non é un páxaro, boa, pero sai pola noite. É murciélago. Ajá. Murcego, te chamamos aquí. Murcego. Moi ben. Que máis, que máis? Ainda teño por aquí algún outro animal. Vamos ver. Este, por exemplo. Este é dos animais máis comuns. Ese é un can, un cadé, un can. Un can. Agora... A raza que é, así que... No, a raza de cual. E can, cando é pequeno é cadelo? É cachorro. Ajá. Un é un can. Sí, é unha... É unha femia. Ajá. É cadelo. E dous? Son dous cas. Dous cas. Iso preguntamos porque noutros sitios, pois din os cans, ou tal. Aquí é cas. Sí. O de canse máis para a parte de Pontevedra, sí, tal, aí xa falan un pouquinho diferente. Estuvemos aí nesa parte de, bueno, as neves, algo e tal, a cañiza, e aí xa falan un pouquinho sí, distinto. Non é moi diferente, pero teñen aqueles detalles. Ten diferencia, a Coruña ten diferencia, cada sitio hai un hábito de expresión. Sí, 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 señor. E aquí lobos había? Ah, sí, antes foi o lobo ibérico, que agora casi desapareceu, como non se ve agora, e que botaron casa maestrada, que non sei. Era o lobo ibérico, que era non é ben, nin parecido a este tampouco.
era más seco, más grande. Era otra raza. Ah, mijo. O can, o que fai é ladrar. E o lobo? O lobo urrea, chamado de aquí. Ah, sí. Urrear. Urrear. Muy ben. E destes, supoño que o saberá tamén, estes tamén fan moito estrago nas terras, nas fincas. Ah, xa joven. Antes aquí non había, e agora vieron aí estes dos cazadores por caza maior, porque cuellos, perdices, redros de reparación tamén non hai. É deso, fan estrago nas fincas. Entón é unha cousa, digamos, recente, que antes non se vían os cabos. Antes de que non. Este outro bicho tamén, ás veces, fai estragos, que mata as galiñas. Sí, este é a raposa, que chama o zorro. Sí, sí. E ainda teu outro, que tamén ás veces colas en o galiñeiro, morde e mata as contra todas. Sí, sí. Estú, como se chama? Algaria, me parece. Algaria ou... Porque hai unha que chamas Algaria que mata todas. Debe ser Algaria. Eu sei, conozco por Algaria. Debe ser. Algaria.